Bos días, lectoras e lectores de Atlántico Diario. Hoxe temos connosco a Vítor Vaqueiro. Moitas gracias por vir, Vítor. Moitas gracias a vos. Que é un escritor e novelista vigués. Está presentando un libro que publicou recentemente este ano, Ensaios sobre o efémero. E debo engadir que Vítor foi mestre meu na facultade de xornalismo, así que empregarei o trato de mestre ao longo da entrevista. Moitas gracias, mestre. Moitas gracias, exalumno. Nada, hoxe falamos sobre o ensaio sobre o efémero. É un libro de relatos curtos, de contos, no que aborda certos temas de interese personal, as súas vivencias de literatura propias, non? Del. Mestre, eu penso que o relato curto, que o conto, ten unha certa conexión coa literatura galega, especialmente dende o Rexurdimento, o cultivan autores como Dieste, como Méndez Ferrín, pero no teu caso, que aporta o conto, o relato curto, a prosa de Vítor Vaqueiro? Home, a min esa pregunta normalmente resultame difícil de contestar, porque me preguntan ás veces que como vexo a miña poesía, o meu relato longo, é dicir, novelas, etc., ou relato curto. Eu creo que sempre son o mesmo, é dicir, eu creo que era Carlos Fuentes que decía que un sempre escreve a mesma obra, é dicir, durante 40, 50 anos está escribindo os anos que sexan a mesma obra. O que pasa é que son, por decirlo así, diferentes capítulos, diferentes perspectivas. Eu penso que aquí, o que si existe, pois é obvio, unha reducción de formato, que esa reducción de tamaño físico, pois quere decir tamén un esforzo de síntese. E entón, pois eso, a mellor habería que buscalo na diferencia. Eu tampouco son moito de ese tipo de novela de que ás veces, e eu creo que eso é importante na novela, pero eu aí non encaixo, de o que lle chaman as páxinas de palla, que hai que, de alguna maneira, encher ocos. Eu eso non o practico. E entón, en ese sentido, tamén creo que o meu relato, digamos, chamémoslle a este curto, pois o relato semicurto, pois tamén é relativamente sintético, e mesmo as novelas. Que aporta? Probablemente o que aporta é madurez. Sempre, decía outro día, eu estou hoxe convencido que isto é o mellor que escribín, pero eu sempre estou convencido cando termino unha cousa que é o mellor que escribín, claro, porque senón sería tremendo. Pero logo cando pasan 3, 4, 5 anos e eu releo moi pouco do que escribín, casi nunca releo, pero veo os erros. Entón, xa digo, probablemente eso, o sintético, é, pois, adentrarse no asunto de biografías reais e imaginarias, ou coller aspectos da historia ou da contemporaneidade, pero non lle vexo eu así gran achega con respecto á miña anterior literatura. Comentabas, mestre, agora o de que un leva 40 anos escribindo a mesma obra. Precisamente no limiar falas de que algúns dos relatos xa son do ano 94. Sí. Como é esa tarefa de escolmar, de escoller cales son os que finalmente acaban? Verdadeiramente eu comecei, efectivamente, eu non sei se foi, se diste 94, teño non demasiada boa memoria, lembrarás nas miñas clases de repente así, fogonazos de colme, e dicir, joder, como se chama este autor que estou farto de coñecer? Bueno, entón, eu penso que debín de comezar isto no ano 93 ou 94, efectivamente, co proxecto de traballar sobre este tema, pois 2, 3, 4, 5 anos, eu non teño demasiada prisa en publicar nunca, pero pois son as casualidades da vida, non? É dicir, que se van metendo cousas que vas adiando, e entón eu seguía escribindo, e hubo anos que ao mellor escribín un relato desos, pero eso sí, son ordenado, entón tiña ali unha carpetiña aberta no ordenata, e entón decía, para aquí, e isto ademais vámoslo dividir en tres partes, irá para esta. E hubo anos en que ao mellor escribín 7 ou 8,
Entón así foi xadeando, e foron saindo cousas, pois por exemplo, que decías ti antes, non? En ese intervalo, pois saiu os Xenerais de África, saíron os Soños redirixidos, Nomes da morte, varias cousas sobre fotografía, e isto, pobre, foi quedando aí, até que chegou un momento e chega, bueno, aí, creo que son 72, isto xa se pode publicar. Hai unha presencia forte ao longo do libro do mundo oriental, e comentas no limiar que inspirado nas Mil e unha noites, e que ten a noite oriental que atrae tanto a Vítor Vaqueiro. Bueno, eu penso que eso, a mí sempre se me di, bueno, que foi como Borges, que fala das Mil e unha noites. Claro, eu contarei, pois, unha cousa que é realidade, profunda realidade, e é que, cando eu tiña, o día que cumplín 8 anos, eu, que foi o día que fixen a primeira comunión, pois foi o día en que os meus pais me regalaron unha versión importante das Mil e unha noites, de un francés traducido xa hai un par de séculos, Galán, que fai unha traducción de 700 páxinas ou algo así. E entón, pois eu realmente, aí inicio a miña lectura. Despois había outras cousas, había unha colección magnífica de contos para nenos ou para mociños, ilustrados por un bo ilustrador catalán, Emilio Freixas, e entón que se titulaba Os 10 mellores contos, e entón recordo eu, había os 10 mellores contos árabes, indostánicos, americanos, e entón eu eso leía, e seguramente dai ven tamén a miña afición á etnografía, eses traballos que teño feitos sobre etnografía galega, ese libro de mitoloxía galega que recolle mitos, lendas, maxia popular, e entón en ese sentido, eu creo que é decisivo ese regalo cando eu teño só 8 anos, para verme un mundo, claro, no que as Mil e unha noites é eso, é dicir, son grandes xenios e frits metidos nunha botella, non? Entón dices, pero isto ali sai, é xigantesco, pero como pode estar dentro? E iso na mente dun neno de 8, 10, 12 anos, pois isto... Estimula, non? Estimula, claro. Moi ben. Bueno, como falabas efectivamente de Borges, que tamén falaba moito as Mil e unha noites, e tamén das biografías. Penso que Borges tamén nas ficcións tamén leva a cabo algunha biografía aficionada, non? Claro, sí. Como o xénero da biografía aficionada é moi interesante. Como se aborda, a veces é a invención dunha personaxe, a veces se tomar unha personaxe real e darlle esa afición. Como se aborda esa tarefa? Como escolles a personaxe? É dicir, eu penso que hai persoas das que hai que inventar a biografía, pero que existiron, e outras que non existiron, pero hai persoas que ti coñeces e dis, bueno, este tío ou esta tía, se realmente a colocáramos hoxe no século XIV, vaya persoa, non? Eu que sei, pois... son cousas así que son difíciles de explicar. Decía, a biografía, por exemplo, que é un ser existente, de como se chama, de Isabel Barreto, pois venme dada por un día de carnaval en que vexo unha amiga miña, Carme Adán, que vai disfrazada de Isabel Barreto. Bueno, iba como un auténtico... pero como unha auténtica maravilla, é dicir, con un traxe que era verdadeiramente feito de encarga, e era, pois eso, unha persoa, un traxe magnífico, probablemente ela se documentou, e entón me dixen, bueno, pero aquí, con isto, de feito vai dedicado a ela, digo, bueno, con isto haberá que escribir algo, porque isto é así. E entón hai algúns, bueno, pois o caso de Timoclea, bueno, pois eso é realmente un asunto prácticamente todo inventado, porque o único que se sabe é unhas poucas, 2 ou 3 liñas que escribe Plutarco en Vidas Paralelas sobre a violación desta muller, Timoclea, que se vinga do seu violador, é dicir, que son os tracios cando entran E entón aí hai prácticamente que inventar todo e sacar conclusións, probablemente do que era difícil para un home saber o que unha muller sinte cando é violada, pero haberá sentimentos no seu caso sería de ira e
de vinganza, claro, é dicir, de xusta vinganza. E así, quero dicir que cada caso é un pouco especial e hai outros en que ves estás lendo, ves unha circunstancia e diste, pero este tío do cal o único que se sabe é que andou pola selva do Amazonas, vamos alá. E, bueno, pues, procurar encadrar o personaxe no seu tempo, que, por outra parte, como tamén non é dicir vou escribir unha novela sobre eso, que precisará seguramente ao mellor meses de documentación, por eso eu non escribo novelas documentadas, é dicir, eu o que escribo esencialmente son novelas de recordos meus, é dicir, a miña memoria, quero dicir que a miña literatura esencialmente toda ela é autobiográfica. Falas tamén que me pareceu moi curioso de traballadores galegos en Brooklyn. Sí. Sí, eso é real. Quero decir que despois me estuve vendo, inventareime, e é dicir, e son esencialmente traballadores galegos os que construen a ponte de Brooklyn, non? E iso é un detalle, é dicir, eso ves que comeza con unha cita de Seoane, iso é un detalle de que conta Seoane nun poema, non? É dicir, de traballadores estranxeiros isto que están construindo a ponte de Brooklyn e un irlandés que morre. Para o lector, a hora de abordar ensaios sobre o efémero, non sei se recomendas unha lectura inmersa no libro, de coller o libro e non parar, ou unha lectura máis parada, aínda que sexa relato curto, que a mellor tamén o relato penetre no lector. Bueno, iso é difícil recomendar, pola simple razón de que cada persoa ten o seu xeito de ler, non? É dicir, hai persoas, digo, por exemplo, eu coñezo unha persoa que este libro o leu 3 veces. Isto, sí, a primeira vez, pois de corrido a toda velocidade, a segunda vez parándose, saltando, é dicir, parándose en certos textos que lembraba, e logo a terceira vez, pois cun espírito xa outra vez lineal como a primeira, pero xa máis demorado. Entón, pois... Depende. Depende, claro, hai xente que cada persoa lé o seu xeito, e como cando lees un xornal, hai xente que colle un xornal, lé a primeira páxina, logo para a segunda, pero non, eu coñezo a bastantes persoas que leen o xornal, ou que leían, porque agora o xornal casi non se lee en papel, é dicir, pero que leían únicamente os titulares. E entón xa se facían idea de por onde estaba o asunto. E despois iban únicamente as noticias no que o titular lle interesou de alguna maneira, e iban así. Entón, iso é difícil de concretizalo. Moi ben, mestre. En parte da túa trayectoria profesional abordas a xestión do arquivo Pacheco e comentabasme agora que estás preparando unha publicación precisamente sobre este apelido que estamos ligado a unha fotografía. Non sei se podes contarme un pouco. Sí, é un libro que verdadeiramente é, por decirlo así, a ampliación, a continuación ampliada do que foi casi hai 30 anos, creo, a miña tese do doutoramento. É dicir, a miña tese do doutoramento fora sobre o arquivo Pacheco, pero nun período moi concreto, desde o ano 9 ao 36, porque era o ano 9 e o que aparece Vida Gallega, e o 36 é o golpe militar. E entón eu analizaba o arquivo a través de dúas publicacións, Vida Gallega e El Pueblo Gallego. Claro, eso estaba moi restringido pola simple razón que ti, pero unha tese, como ben sabes, pois non vas aí a facer unha tese de 3000 páxinas. Entón, pois, esa tese exixía o traballo dos pachecos únicamente para a prensa diferente, e despois collía unha prensa, tanto Vida Gallega como El Pueblo Gallego, que foran referentes no seu momento. E agora o que fago, pois, é coller desde o ano 15 ao ano 91 no que o arquivo se vende ao Concello, verdadeiramente iso é a existencia, por decirlo así, física. A existencia real como arquivo
para nos anos 70, pola simple razón que xa morreu Xaime Pacheco no ano 54, despois aí aparecen, ti deso saberás, unhas novas condicións na fotografía ao redor dos anos 70, e a partir dos anos 70 xa o Pacheco, Casa Pacheco, Estudios Pacheco, pois é unha tenda que vende rolos de tal, positiva, fai revelados e vende cámaras de fotos, non? Dicir, o que foi o estudo xa no ano 70 prácticamente está morto. E entón, pois, o que trazo, pois, é esa historia que che contaba en poucas palabras, é dicir, unha persoa portuguesa, Xosé de Sousa Guedes Pacheco, que vai vivir a Ourense, instala ali un estudio fotográfico, está en varios lugares, que termina finalmente na Rúa Alba. Esa persoa ten un irmão máis novo, que é Xaime Pacheco, que traballa ali xunto co seu irmão maior, pero que en un momento determinado decide marchar para Vigo, porque di que Ourense que o afoga un pouco e que el ve en Vigo unha cidade moito máis dinámica, industrial, etc. Ven para aquí e asóciase con Cándida Otero, que era a viúva de Filippo Prosperi, un italiano que chega a Vigo no ano 1868-69, que no ano 70 abre estudo, primeiro na Rúa de Sombrereiros, logo na Rúa do Triunfo e a partir do ano 84 en Príncipe 31, donde estivo durante 80 anos Foto Pacheco, e a continuación, pois, ela morre no ano 15, a continuación Xaime Pacheco inicia primeiro en solitario, logo inmediatamente colle algún fotógrafo que xa traballaba seguramente que traballaba con Cándido Otero, trae a dous sobriños del, un deles ten 20 anos e outro menos, traeos de Portugal, que son Horacio César, e aí comeza o estudo, e entón, digamos, o volume que terminei hai un par de meses, e que, como acabo de dicir, voluminoso, pois isto é, por unha parte, está dividido en dúas grandes partes, e a primeira parte estuda, pois, como diría eu, a circunstancia máis histórica, máis biográfica de todos. E a segunda parte, pois, a obra dos Pacheco, é dicir, dividindo esencialmente en varios apartados. En primeiro lugar, o que é a fotografía de estudio, o segundo, o que podíamos chamar os documenta, verdade, é dicir, fotografía documental ou xornalística, e logo, pois, contribución para a prensa e tal, a grandes acontecementos, e chamamos grandes acontecementos, pois, por exemplo, a Guerra de África ou a Guerra Civil, e eu creo que antes falábamos de novidade, a novidade que aporta, que achega o libro, aportar é outra cousa, chegar a Porto, que a novidade que achega o libro é que todos os estudos prácticamente Pacheco terminan no ano 36 ou 39, e este continúa, despois aí, claro, vais a ver un Pacheco ou uns Pacheco descoñecidos, claro, porque veremos, por exemplo, fotos da construción da Rúa Camelia, da construción das vivendas militares dai, é dicir, claro, fotos da construción naval, pero xa non semi-artesanal, sino nos anos 60, que vemos, por exemplo, botaduras do Mar de Labrador, que é o primeiro barco con unha certa tecnoloxía xa diferente, e este tipo de cousas. Moi ben, mestre. Bueno, nada. Está en bo traballo. Bueno, tamén levou tempo. Leva tempo. Eso sí que... Pois moitísimas gracias por estar hoxe connosco, mestre. Esperamos a pronta publicación do libro e seguramente chamámoste de volta para... Estaredes informados. Moi ben. Bueno. Moitísimas gracias a todos os lectores e lectoras de Atlántico. Vémonos na próxima entrega. Gracias.